Creo que primeiro temos que fixar os obxectivos, temos que marcar unha liña política, temos que acomodar o que é o conxunto da organización e o conxunto do traballo político do BNG a esta nova situación de estarmos na oposición no Parlamento galego, de estarmos tamén fora do goberno, e logo, unha vez marcados eses obxectivos, pensar nos equipos, pensar nas persoas que van estar chamados a procurar eses obxectivos, non? Eu creo que isto é o razonable, isto é o lóxico. En todo caso, a ver, eu creo que tamén Quintana onte dixo, non? Nesa comparecencia que el non vai facer causa de nada, que nese proceso de reflexión que se vai chegar até onde haxa que chegar. Por tanto, algunha visión que se dá en algún medio de que Quintana se aferra, non, que ninguén se aferra a nada, non? O que pasa é que hai unha dirección colectiva do BNG que é executiva, que asume as responsabilidades colectivamente, pero que dunha forma tamén responsable o que ten que facer é guiar todo este proceso e conducir o proceso conforme os propios tempos e os propios procedimentos que o BNG se deu. Iso é o que decide a organización, quero decir, vai haber un Consello Nacional e este ano toca a Asamblea Nacional Ordinaria. Bueno, pois nas Asambleas Nacionais do BNG sempre se escolle un portavoz nacional.